notifiquei ao alcalde que ampliamos a dotación do Gran Montecelo en 15 millóns de euros, o cual nos fai licitar outra vez neste mesmo mes de novembro a obra por 130 millóns de euros, cun incremento, insisto, de 15 millóns para intentar poder arrancar de forma definitiva na execución material da obra do Gran Montecelo. Isto suporá un antes e un despois para asistencia hospitalaria. Iso supón que a maioría das habitacións sexan individuais, supón unha serie de servizos novos no hospital e, por suposto, a remodelación integral dos grandes servizos hospitalarios que melloran desde o punto de vista tecnolóxico, desde o punto de vista de confort do paciente e, por suposto, desde o punto de vista das condicións laborais dos profesionais.